arrancamos coa pregunta que lle facemos a todo o mundo que pasa por a palleira, Tamara. Que significa para ti a palleira? Pois a palleira é unha forma de entender con barro que eu non tiven ata que formei parte da Asociación Armadiña, porque eu antes o hórreo sempre chamara hórreo, nunca palleira. Pero foi o meu compa Rial que me explicou que palleira é palleira, obviamente. Entón ten un significado que eu asocio moito á tradición de Combarro. Tes algunha relación cunha palleira ou que ti antes considerabas hórreo ou non sei, Pois, aparte de, quero decir... Na casa da miña avoa, que é onde eu nacín, despois mudámonos para outra, hai uns pés de hórreo, o que se lle chama tornarratos, que nunca foron hórreo como tal, senón que desde que eu era pequena tiñan a función de mesa de café. Ali era onde tomábamos o café todos os veráns, entón ten o significado de encontro familiar, cando viña a familia, por exemplo, de Madrid ou de Bélxica, non ten ese recordo familiar de conversa, de sobremesa, foi sempre unha mesa, non, de debate e de moita conversa. Acabas de falar da túa avoa. Que significa, que é a túa avoa para ti? Que mala. A miña avoa realmente é a persoa que me criou, porque os meus pais son feirantes, entón eu lembro que de pequena estaba moito tempo fora da casa, entón é unha figura tanto de avoa como un pouco de nai, non? Mistúrase un pouco e é a persoa que me guía en moitísimas cosas, unha persoa forte, quedou viúva moi pronto, entón digamos que eu aprendín moito dela a través da observación, non? É unha persoa que igual non che ensina a ti directamente o que hai que facer ou o que é a vida, pero simplemente a través da observación sí que ensina moito. É este tipo de muller forte, non? Matriarca galega. Aí está, que tivo unha historia individual moi dura, non tivo que emigrar, tivo que loitar ela soa para sacar os seus 3 fillos adiante, porque quedou viúva moi noviña, non tiña nin 40 anos, e entón é iso, forte, loitadora e valente. Cando falabas antes de que estabades por momentos así foras da casa, eu quería que nos trasladáramos a un lugar, vale? A unha feira, co cheiro dos churros, o balbordo da xente. É unha nena pequena, nun pequeno posto. Que pasa pola túa mente? Pasan moitas cousas, moitos cheiros, ese cheiro de churros, de polvo, de mazás de caramelo, de azucre, non? Da nube de azucre. A feira é para min o lugar onde eu aprendín moitas cousas e o lugar onde é que eu sempre fui unha nena así un pouco repunantiña tamén, non? Entón, o lugar onde eu quería ter o meu posto propio, que a xente que viña, aínda que eu fose nena, non? Pois que falase comigo, que me deixase a min, non? Exercer como unha función, como che digo, de vendedora tamén, porque eu, por exemplo, me cabreaba moito cando saltaban de min directamente para que lles atendese meu pai, non? E a min iso dábame moita carraxe, dicía, jova, pero eu, aínda que sexa nena, por que non che podo atender eu, non? Entón, lembrome, era moi duro por unha banda, que se mesturan moitas cousas. Era frustrante, non? Era un pouco frustrante porque eu quería, non? Sempre quixen ter así como unha posición de que eu era válida tamén, a pesar de ser unha nena. Pero despois era un mundo, cando eu saía do meu posto, gustábame, por exemplo, ir a dar moitas voltas, non? E iso, aprender moito a través da observación e realmente foi o medio onde eu crecín. Así que che podería contar mil historias. Hai unha parte de carraxe, non? Porque eu tamén me quería facer válida, pero despois está ese mundo así como máis onírico da feira. Por exemplo, podía subir gratis, non? A moitos... Que sorte! Claro, a moitos dragóns ou maquiniñas ou cachivaches, pero era un mundo duro porque tamén estaba soa todo o tempo, non? Eu saía e, por exemplo, lembrome montando nese dragón unha e outra vez, pero sair dicindo, carai, non quero volver montar, non? Porque, total, se estou soa tamén... Claro, os teus pais estaban, mentres tanto, traballando. Ajá, sí, pero é un mundo, iso, onde nacín. Estaba moi soa, así que é certo, pero tamén foi un mundo. Seguro que eras a envexa de moitos dos teus compañeiros. Sí, é certo. Sí, desde fora así un mundo que se ve como moi
non? Con moito colorido e moi onírico, pero desde dentro ten unha parte moi dura, non? Esta parte de terte que levantar moi pronto, Sí, poñer os ferros, chove, vente, neve, tes que estar ali, e un traballo moi físico tamén. claro. E dese mundo duro e onírico, cando eras pequena, a Tamara pequena pensaba que chegaría a publicar algún libro? Non, en absoluto. A min gustaba moito ler, non era... Eu creo que os libros eran así o meu refuxo, pero que non soñaba nin con escribir, nin con publicar, simplemente era un mundo que me gustaba para ler, non? Para adentrarme como lectora, pero non imaginaba nunca publicar libros, que en absoluto. Entón, cando nace a necesidade de escribir para Tamara Andrés? Necesidade non lembro. Lembro que eu tiven sempre moitas profes moi guais que nos contaxaban o amor pola literatura dun xeito moi lúdico. E entón eu empecé a escribir realmente nesas clases, con esas profes. Lembro unha, por exemplo, María Jesús, aquí no Colexio de Chancelas, non? Pero era algo co que o pasaba ben. E eu creo que empezou un pouco a necesidade, eu empecé a escribir máis cando empecé a gañar premios, pero eses premios gañavos porque as miñas profesoras presentaban, non, os escritos. Realmente non fun nin siquiera eu a que decidiu, non, que iso formase parte de algo máis que ese xogo. E entón foi un pouco a medida que eu ia gañando premios cando dicía, vaites, igual isto é o que me interesa, onde son boa, e aí foi onde me empecé a plantear que podía ser un mundo do que tiña que formar parte, de algún xeito. Que representa Matilda para ti? Pois Matilda é un espello para min. Eu desde pequeniña non me vía nesa nena que non tiña libros na casa ou que non tiña xente ao redor que comprendese ese mundo, non? Que a ela tanto lle gustaba, e entón eu era Matilda, eu quería ser Matilda, non me gustaba nada chamarme Tamara, quería chamarme, non sei, Matilda, Jane, calquera outro nome, non? Que formase parte deses libros, desas historias. Sí. Entón era como iso, un espello, algo no que eu me vía reflectida. E unha fonte de comprensión tamén, non? E ao final eu creo que esa visión da literatura ainda manteño agora, non? Un mundo no que me vexo reflectida, o que acudo un pouco para ser comprendida, e Matilda foi como o primeiro encontro. No teu poemario Irmá Paxaro, entendemos que foi un antes e un despois para ti. Cal é o motivo? Hai moitos, realmente. Está o motivo familiar, non? Que eu creo que moita xente xa coñece, un poemario dedicado á miña irmá, que conta unha historia persoal, pero despois foi un poemario que moita xente entendeu como parte da súa historia tamén, e moita xente que igual nunca lera poesía. E iso foi o que máis me impactou dese poemario, non? Que había moita xente que era capaz de empatizar con esa linguaxe poética sen nunca antes igual ter aberto un poemario, nin terse achegado a poesía de ningún xeito. E é un poemario co que recibín respostas moi bonitas. Hai xente que se me achegaba a min que me dicía que chegara a chorar con ese poemario. E entón é moi especial tamén nese sentido, non? Sentir un pouco que a túa historia persoal e íntima tamén pode formar parte doutros con outras vivencias, non? E entender un pouco que a poesía ao fin do cabo, non? E velo reflectido nesas conversas, que pode ser un medio de comprensión ou de establecer lazos, non? Entre as persoas. Nun mundo, porque isto foi casi en pleno confinamento, non? E co todo o tema da pandemia, nun mundo no que estábamos totalmente distanciados, non? Entón chegaronme respostas moi bonitas e lecturas tamén moi lindas. Algúnha delas sorprendeute por diferente ou por algunha interpretación diferente que lle diran que non esperabas, quizá? Iso igual non. Sí que é certo que había xente que me dicía que lle chegara e igual non tiña irmás, non? Claro. Pero sí que tiña ou fillos ou pais que lle faltaban ou tiña unha relación especial cunha tía, cun tío, non? É bonito ao final porque a xente che conta a súa propia historia, non? Non lembro ningún en particular, pero sí
esa sensación de que de súpeto alguén che empeza a contar a súa historia simplemente porque leu un libro que escribiches ti, non? E dis, carai, ata que punto chegas a ter confianza comigo que non me coñeces de nada, simplemente liches un libro que eu escribín que xa nin é meu, non? Entón, iso sí que é sorprendente, que a xente confíe moitísimo en ti e non saber moi ben por qué. En ese aspecto, cal sería un libro especial para ti? Hai moitos, e Matilda, por exemplo, sería Estaba pensando, seguro. Matilda sería o primeiro porque me tocou moi pronto. Podería dicirche moitísimos, porque hai libros que asocia a persoas, hai libros que asocia a momentos, hai libros que asocia a cambios importantes na miña vida, entón seríame moi difícil realmente dicirche un, porque parece que entón estaría como privilexiando, non? É complicado escoller, non? Sí, exacto, eu creo que nos pasa a moitos, non? Que elexirías ti, que sei, non sei, unha película, unha serie, hai moitas que van formando parte, non? Do que es ti, de que te construes, aprendes. Da túa biblioteca personal, non? Exacto, sí. Como crees, non só con Irma Paxaro, en xeral, que a xente percibe o teu traballo? Tes un traballo extenso, é diferente, é diverso. Sí, ¿no? é certo. Non sei o que pensa a xente, porque depende, igual aquí a xente con Barro me concibe dun xeito, non? E a xente un pouco do sistema literario galego me concibe doutro. Entón eu creo que depende de que grau hai de lectura da miña obra, non? Ou grau incluso de acercamento persoal, non? Entón non sabería moito que dicirche. Aquí, por exemplo, en Conbarro, eu creo que a xente, porque me ten pasado moitas veces, non me coñece como a poeta de Conbarro. E é certo que se me asocia moito co lugar. Casi sempre que falan de min, fora de aquí tamén din a poeta de Conbarro. E iso fai moita gracia. Pareceme moi entrañable. Jo, para nós os de Conbarro tamén é un orgullo. Cambiando de lugar, totalmente. Cal é a túa relación con Bélxica? Pois a miña relación con Bélxica é unha relación familiar. A miña familia por parte de nai emigrou toda alí. A miña nai naceu alí, veu cando era noviña, cando era adolescente. Entón foi un lugar que para min sempre significou como a familia, porque hai moita da familia que segue alí, pero despois tamén a liberdade, non? Sempre se me falou moi ben de Bruxelas. E diso un pouco vai Corpo de Antioquía, que ha sido o primeiro poemario, digamos, que publiquei de forma independente no mundo editorial, porque foi unha cidade, Bruxelas, non? A capital foi unha cidade onde eu sempre quixen vivir. O que pasa é que despois o que eu coñecín como Bélxica, como Bruxelas, non era o que sempre me contaran. E foi aí cando levei así un pouco un pao grande, porque eu a última vez que fun a Bruxelas non quixen volver, foi a época dos refuxiados, cando había, por exemplo, moitas familias na rúa. Había un cheiro, por exemplo, moi desagradable. Foi a época tamén dos atentados, onde había moitos militares polas rúas, con rifles. Entón, a última visita, por exemplo, que eu fixen a Bruxelas foi moi violenta. E a raíz de aí, por iso che comentaba, escribín Corpo de Antioquía, non? Porque me lembrou, non, todo iso que me contaran como unha cidade que é un país que representaba a liberdade, non? A prosperidade económica a través do proxecto do euro, de Europa, etc. Iso, o lugar que representaba todas as posibilidades, a modernidade, de súpeto era ruínas, era xente expulsada das súas casas. Naturalmente todo estaba idealizado, non? Exacto. E iso. Fixen ali o meu Erasmus e a visión mantíñase, non? Un pouco esa visión que me transmitían. Pero de súpeto todo caeu e todo era ruína. E foi aí, non, onde dixen, carai, Conbarro é o meu lugar de vida, establecinme aquí, asociei-me a Armadiña e ata agora. A Armadiña nese sentido sí que foi, non, un motor importante para empezar a concibir o mundo que nos rodea, non, como algo tamén positivo. Moitas veces rexeitamos, non, o que temos preto e non lle damos tanto valor que deberíamos darlle. Que nos poderías dicir se che digo Wish You Were Here? Pois esa canción, a imaxe que me ven é meu pai conducindo na furgoneta
para calquera posto na feira e é unha canción que eu asocio moito con meu pai e faime gracia porque meu pai non sabe nada de inglés, agora ven as letras de Pink Floyd, sabeas todas de memoria, aínda que non sabe o que di, pero el sénteas, non? Sí. E aí, cando era pequena tamén, eu moitas veces, cando empezaba a aprender inglés, non, dicía a meu pai, pois isto significa tal, e meu pai non tiña nin idea, pero a él o sentimento chegaballe igual. Entón aí aprendín que a música chega a xente máis alá non da letra, que tamén chega moito cos instrumentos, coa melodía, e vía na cara de meu pai e no que el me contaba. Tamén fuches mestra, fai pouco, se non me equivoco. Como é tratar con máis de 20 alumnos adolescentes nunha clase de instituto? Fun mestra moito tempo en academias, bueno, e despois pasei o instituto. E gustoume moitísimo máis do que eu pensaba. Tamén é certo que igual ten que ver con que eu son nova, non? Entón, coas profesoras novas, a min tamén me pasaba no seu momento, tense como máis confianza, non? Porque sentes que estás máis preto desa persoa. E deume experiencias moi guais, porque máis alá non do que tes que ensinar, digamos, a través do currículo académico, sí, non? Sino un pouco ser a guía para unha variedade de temas que van máis alá, porque, non, desa claro, programación. créanse debates, entendo eu, non sobre o material o sea, exacto. Ou fora diso, non? Moitas veces incluso unha persoa che pode facer unha pregunta que non ten casi nada que ver co que estades comentando e ti, eu creo que tes a responsabilidade, non, de guiar, de comentar máis alá, aínda que iso non vaya por outra vía do que deberías ti levar a clase. Depende un pouco do tipo docente que sexas, pero a min gustame moito estar no seu día a día, non? E saber que cousas son as que lles preocupan ou aquilo que precisan saber máis alá da lingua ou da literatura, non? Que poden ensinarlles eu. Entón, nese sentido, foi unha experiencia moi gratificante porque eu sentín que é xente moi agradecida, que con pouco que lle deas, non? E o pouco que lle podas ensinar da vida, eles agradecen e ves que son mellores persoas, non? Que aprenden a ser mellores persoas. Notas o cambio neles, quizás nesas idades así máis... Bueno. Sí, e tamén aprendes un pouco que este discurso que se di sobre os adolescentes, non? Que son vagos, que non serven para nada e tal, está moi afastado da realidade, non? É como que hai que escoitalos antes de xulgar. E eu creo que se xulga moitísimo os adolescentes antes de estar aí, ao seu lado con eles. Para mí foi unha experiencia maravillosa. Notas que teñen moita presión en riba sobre o que se espera deles? Moitísima. Na familia, no colexio, por parte dos profesores. Eles son moitísimo máis libres do que creemos e teñen moitísimo máis nesa cabeza e nese corazón, non? Chegaronme a dicir cousas que eu quedei coa boca aberta. Para ben e para mal, non? Sobre o que lles dicimos nós, que parece que impoñemos, non? Unha visión do mundo e eles teñen que cadrar aí e non teñen que cadrar, poden ser moitísimas cousas, non sei, hai moitos prexuizos, creo, sobre os adolescentes. E actualmente estás investigando sobre como afecta a traducción na escritura dunha persoa. Por que escolliches ese tema? Pois un pouco pola directora de tese que teño, que é un pouco especialista, non, na historia da traducción en Galicia e xusto me propuxo ler un artigo académico de dúas investigadoras que trataban diso e a verdade é que era un mundo que eu, mal estudar traducción, non, apenas coñecía e pareceume moi interesante e empecé a explorar un poquinho por aí. É unha longa historia porque xa levo moitísimo tempo no doutoramento e realmente non fixen tanto como debería ter feito, pero é un mundo que me gusta. Para os que non temos coñecemento sobre isto, como afecta? Bueno, é difícil, é unha pregunta moi difícil. Bueno, pero... perdón, se pode... No, que va. Eu digo porque é moi longo. Hai unha revista en Galicia que se chama Festa da Palabra Silenciada que empezou a publicar a partir dos anos 80 e aí foi onde moitísimas poetas empezaron a traducir poemas de outras autorías, non? De xente que andaba por aí polo mundo escribindo.
E entón eu investigo, poño en paralelo non esas traduccións que fixeron e despois os poemarios que escribiron e afecta, por exemplo, no caso de Marilar Aleixandre, que é unha poeta, pois teñen moitos motivos que son os mesmos. Por exemplo, Marilar Aleixandre colle de Silvia Plath, unha poeta inglesa, elementos como o veleno, fala moito do veleno, non? Ti vas a ler os poemarios de Silvia Plath e ten moitos poemas nos que di veleno, veleno, veleno. Pois Marilar Aleixandre igual. Ou teñen as dúas, por exemplo, moitas referencias ao mundo das abellas, ao mundo apícola. Entón, un pouco, vese na lingua, no xeito que teñen de escribir, pero tamén nos motivos que teñen neses poemas, como poden ser, pois iso, o veleno, o mundo apícola. Ese é un caso moi concreto, pero pode afectar, por exemplo, que ti bebes motivos poéticos, non? E despois, cando escribes poemas, é como que deixas aire eses mesmos motivos, porque son dos que ti bebiches antes. Un exemplo. Curioso. E xa cerrando este ratiño que pasamos xuntas, que gardarías na túa palleira? Que gardaría en que sentido? Físico? No sentido que ti consideres. Pois na túa palleira de Tamara, Andrés? Non gardaría unha cousa sola. Eu creo que gardaría todas as ensinanzas que imos adquirindo ao longo do tempo. E agora mesmo, pensando desde agora, non? Gardaría a importancia de coidarse a unha mesma, primeiro, e de coidar a contorna, non? E non deixarnos tanto levar por imposicións, non? Ou un pouco o discurso que ven por enriba, senón chantar os pés no propio, coidarse a unha mesma e o contorno que temos ao redor. Aí nun bauliño dentro da palleira. Eu creo que iso gardaría agora mesmo. Perfecto, Tamara, pois moitas grazas por compartir este momento con nós. Moitas grazas. Metemos as túas palabras na nosa palleira. Moitas grazas, Pili. Grazas.